A conselleira de Vivenda fixo entrega de 2 vivendas de promoción pública na Avenida de Compostela. O alumnado do IES Chamoso Lamas elabora unha exposición que profundiza na vida e obra do escritor que dá nome ao seu centro. A Asociación Cultural Avantar celebrará unha gala este vindeiro sábado para conmemorar os 50 anos do seu nacemento. A directiva presenta o novo adestrador do Club Deportivo Arenteiro, Raúl Jardiel, e ao seu equipo técnico. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de infraestructuras e vivenda. Así, a conselleira e o delegado territorial da Xunta en Ourense fixeron hoxe entrega das chaves de 2 vivendas de promoción pública a 2 veciños do Carballiño. Así, estas vivendas están ubicadas na Avenida de Compostela. Estivemos hoxe ali. A titular de Ordenación de Vivenda e Infraestructuras, María Martínez Allegue, entregou esta mañá aos adxudicatarios das 2 vivendas de promoción pública construídas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo no Carballiño as súas chaves, ubicadas na Avenida de Compostela. A conselleira estivo acompañada polo alcalde Francisco Fumega, membros do goberno local, do Partido Socialista e Partido Popular e polo delegado da Xunta en Ourense, Manuel Pardo. A adxudicación das vivendas realizouse a través do Rexistro de Demandantes de Vivenda de Galicia, tal e como establece a normativa vixente. É un tema de, sobre todo, implicación social. Sabemos que a vivenda é un problema importantísimo no Carballiño e, dende logo, agradecer á Consellería esta aposta por alugar os 2 pisos que quedan, hai outro que se vai reformar e, sobre todo, que lle transmitín á Conselleira é a necesidade de crear nova vivenda social, que é moi importante para o Carballiño, sobre todo para un Carballiño de futuro, no que vai haber un parque empresarial de 1 millón de metros cuadrados e no que hai que apostar por dar un servicio esencial como son a vivenda para que a xente poda traballar no Carballiño, vivir no Carballiño e construir o Carballiño. As sensacións son boas, é verdad que a situación do Carballiño hoxe é diferente, estamos nun equipo de goberno formado polo Partido Popular ou polo PSOE e, dende logo, as inversións xa se empezan a ver. Hoxe están empezando a ampliación do Chamoso Lamas, do Centro Educativo Chamoso Lamas, que é unha inversión de 2 millóns de euros. É verdad que é un traballo que vende atrás e que levamos feito, pero, hoxe, casualmente, empezou. Hoxe están reparando as aceras e as cunetas do que é o enlace entre o Chamoso Lamas e o Muiño das Lousas. Onte estaban xa limpando e desbrozando a Xunta de Galiza o Camiño dos Arrieiros. Eu creo que vai ser unha colaboración fructífera. Esa é a miña aposta como alcalde, tirar polo Carballiño, crear un Carballiño de futuro e, eu creo que vamos no bo camiño. As beneficiarias amosáronse moi satisfeitas con como se desenvolveu o procedemento, que será en réxime de aluguer mensual por un período inicial de 5 anos con opción a prórroga e que facilita moito a adquisición dunha vivenda. Primero estoy en el régimen de, como dicen, de alugamiento. Estoy súper contenta, de verdad, súper feliz porque tengo ya casi 15 años aquí en Carballiño y siempre en alquiler, y el alquiler la verdad que cuesta, ya sabes cómo va, por lo menos aquí en Carballiño, y últimamente ha subido más, pero bueno. Fui súper feliz, me siento súper afortunada porque hace un año fue que apenas metí la petición y mira, ya me salió. No, mira, en este caso yo fui a vivienda personalmente, hay gente que lo puede hacer por medio del consejo, pero fue a vivienda a averiguar. En eso yo que fui a averiguar me dijeron, mira, me dieron unos papeles, me lo enviaron por correo electrónico, perdón. Entonces yo los imprimí, los llené y por el consejo me lo escanearon y lo mandaron por medio de fax, me supongo, para allá, para la vivienda y bien, así fue, hasta que me llamaron este año, que no me lo esperaba. La conselleira, como dijo ella, que mientras seas buen pagador, puedes estar toda una vida aquí. Me imagino que me iría de aquí en caso de que comprar un piso. Así me iría de aquí.
E xa falando do eido cultural, os alumnos do IES Chamos Olamas veñen de inaugurar unha exposición que recupera a vida e o legado do escritor galego tamén chamado Manuel Chamos Olamas. Así, esta obra está exposta nos pasillos deste centro educativo para todos os que queiran ir a visitala. O IES Manuel Chamos Olamas inaugurou unha exposición sobre a figura do arqueólogo e escritor galego que dá nome ao seu centro. Esta mostra, realizada polo alumnado e o Departamento de Historia en colaboración co Centro de Estudos Chamos Olamas, complementa outros traballos xa realizados nos últimos 2 cursos. Busca dar a coñecer a súa figura entre o alumnado cunha mostra que mestura a imaxe con contido explicativo. Estamos aquí inaugurando unha nova exposición de Manuel Chamos Olamas que complementa un pouquiño a que xa se fixo dentro un plan proxecta. Neste caso está relacionado co clube de lectura que se levou a cabo os 2 últimos cursos e, bueno, fundamentalmente o que se pretende con ele é dar un pouco a coñecer ou darse cabe máis a coñecer, sobre todo no noso alumnado, a figura de Manuel Chamos Olamas, que, como ben sabe todo o mundo, leva o nome do centro por unha banda e por outro do centro de estudos. Entón é certo que sí que detectábamos que o alumnado a maioría non coñecía a súa figura, entón con estas 2 exposicións o que se pretendeu precisamente darlle visibilidade a ese traballo tan importante que seguramente Diego, que está aquí ahora ao lado, me poderá complementar un poquinho máis do que fixo ao longo deses anos tan complicados nos que lle tocou vivir e defender o noso patrimonio. A iniciativa parte dende ese clube de lectura que comezaron a facer lecturas relacionadas coa súa bibliografía, entón, bueno, a raíz de aí vai xenerando esa posibilidade, aí é onde se detecta un pouco a falta de información que hai con respecto a él, entón a partir deses inicios é cando se plantexa, por unha banda, facer esta exposición e por outra facer a outra do plan proxecta que está, bueno, pues un poquinho máis relacionado coa temática que se falaba nese momento, que era a de establecer relación entre o seu traballo e a fotografía cunha mirada nova dentro do noso alumnado e que van a complementarse moi ben as 2, porque aínda que están co mesmo persoeiro, pois, bueno, son temáticas un pelín distintas que penso que van a gustar moito unha vez que estean xuntas. Está ubicada nos corredores do centro e dispoñible para a súa visita de 9 da mañá a 2 da tarde. O concelleiro de Cultura anima a todos a visitar esta mostra, poñendo en valor o traballo feito polos alumnos e destacando a súa participación en proxectos do eido cultural tan enriquecedores. Dende logo, pois, o traballo que se ven facendo dentro o Instituto Chamos Olamas do Carballiño, a verdade é que é tremendo. Podemos ver nos últimos meses, nos últimos anos, como participan, vimos como estuveron investigando a figura das miñeiras na zona, ata dun produto tan típico como as cañas fritidas, pero tamén vimos como participaron nesas accións de divulgación, por exemplo, de Emilia Pardo Bazán ou outras personalidades importantes tanto para a cultura galega como estatal. Dende logo, hoxe é un día importante porque que é mellor que Chamos Olamas, que é quen dá nome a este centro, pois que parta dende o propio centro, pero tamén en colaboración co alumnado, algo importantísimo, algo que eu penso que ser capaces de motivalos para que participen nun proxecto deste índole, tanto de investigación como para divulgar a súa vida e obra, e que coñezan os propios alumnos, eu penso que é importantísimo. Falamos un pouco de que tanto o que é a propia arqueoloxía ou a etnografía, moitas veces non pasa polo mundo académico, e eu penso que aquí se está facendo unha semente para que o propio alumnado teña dende logo unha cultura moito máis enriquecida e tamén se protexan e se den a coñecer figuras que moitas veces que estes propios rapaces as levan a casa que nin na casa se coñecen. Eu penso que temos aquí unha personalidade que dá o nome a un centro en Carballiño, e eu penso que temos que ser tamén quen de protexer e divulgar, como dicía, a súa vida e obra, e eu animo a xente a que coñeza esta exposición que seguramente no tempo se vai a repetir e vai chegar tamén a outros sitios, pero dende logo que a coñezan, que se acheguen a figura de Manuel Chamos Olamas e dende logo felicitar unha vez máis aos promotores este centro que traballa, como digo, na defensa do noso patrimonio, igual que o fixo Chamos Olamas e na divulgación, polo tanto, parabéns.
O profesor do departamento que guiou este proxecto explicounos como foi o proceso de elaboración desta mostra. En canto á fotografía, o traballo foi inmersivo, recreando as imaxes que o propio autor fixera anos atrás. Estivemos traballando 2 cursos completos con alumnos de bacharelato e un alumno tamén do ciclo superior de administrativo que tiveramos na ESO, no bacharelato de adultos, e sempre colabora, que se chama Armando, sempre colabora coas nosas iniciativas. Traballamos con textos, unha escolma de información sobre Chamós Lamas e fomos preparando unha serie de detalles sobre a súa vida e o que dixo tamén xente sobre ele, o que pensaba a xente que o coñeceu e colaborou nos seus traballos, para logo darlle soporte ao que sería a exposición, que tamén coordinamos co plan Proxecta de fotografía en curso que fixemos con alumnos da ESO para facer fotografías inspirándonos en fotografías que fixera tamén Chamós Lamas ao longo da súa traxectoria. O proxecto desenvolveuse entre 2 cursos, o ano pasado xa traballábamos no club de lectura e este curso sí que montamos todo o traballo cos alumnos da ESO para primeiro ensinarlles un pouco o que serían os rudimentos da fotografía, sobre todo con Raúl, que é o que máis traballa ese tema, e logo tamén para ir facendo fotografías a partir das fotos que fixo Chamós. Seleccionamos unha serie delas e as tomamos como referencia. Logo saímos varias veces con eles a lugares máis ou menos cercanos para que eles fixeran as fotos e fixemos unha selección ao final para poñer nos paneis que se expoñen. E seguimos coa cultura do Carballiño. Neste caso, a Agrupación Cultural Avantar celebra 50 anos do seu nacemento. E para celebrar este día, farán unha gala este vindeiro sábado. Están convidadas e tamén colaboran as asociacións culturais do Carballiño, que darán a súa aportación. Tamén acaban de anunciar que van a entregar un premio anual. Contámosles máis. A Agrupación Cultural Avantar cumpre 50 anos. En 1974, un pequeno grupo de mozos cheos de inquedanzas botou a andar un proxecto co obxectivo de saber máis do mundo no que vivían. O Carballiño, no final da dictadura franquista, ao igual que outras zonas, acolleu aires de protesta. Foron tempos, aseguran, de lecturas, reivindicacións, preguntas e descubrimentos culturais e idiomáticos. Disto pasaron 50 anos, polos que pasaron moitas persoas deixando a súa pegada. A asociación quere celebralo facendo unha gala, que será este sábado ás 8:30 no Auditorio Manuel María. O concelleiro de Cultura animou a todos a asistir e puxo en valor o traballo feito pola agrupación. Penso que son 50 anos nos que pasaron moitas persoas, penso que tamén lle hai que agradecer ao actual equipo de Avantar, pois tamén intentar volver a darlle pulo e a relanzar esas actividades, esas gañas de disfrutar da cultura e facernos a todos disfrutar. E eu penso que a gala é un bo exemplo onde se recolle dentro do ámbito local personalidades relevantes da cultura que vemos que cada vez vai a máis e que tamén lle agradecemos dende logo esa colaboración que fan con Avantar e que agardamos que ese traballo en rede que nos faga disfrutar agora, pero tamén outros 50 anos máis de como veñen facendo e dende logo nós brindarlles o noso apoio, pero dende logo tamén agradecer o traballo destes 50 anos, pero tamén das persoas que na actualidade están a dirixir Avantar, que penso que merecen o recoñecemento por coller nun momento onde hai dificultades que non son os anos 80 para poder traballar no asociacionismo aquí en Carballiño, que está moi vivo gracias a persoas tamén como elas. A actriz Josi Lange conducirá a gala que contará coa música de Isidro Vidal, Gabi Reboredo, Roberto Sobrado e Leo de Matamá. Contarán coas agrupacións culturais da vila que participarán con creacións de homenaxe e porán en marcha a entrega dun galardón. Ernesto Atanasio o Corcheiro. Logo estaremos acompañados por os músicos Isidro Vidal, acompañáranos tamén Gabi Reboredo, e tamén Roberto Sobrado e Leo Arremecágona, ou Leo de Matamá,
que pensamos que tamén é xente moi directa e que tamén ca cultura do Carballiño, e por eso, o que vos decía, queríamos que a gala estuvera chea de xente de aquí. Logo tamén as asociacións culturais que hai no Carballiño tamén están a colaborar, empezando por Cineclude, máis o alumnado de IES Chamosolamas, que van a facer unha proxección audiovisual onde nos van a recoller, a recordar un poquinho a traxectoria de Avantar neste 50 anos, o grupo de teatro Tiruleque e o grupo de teatro tamén da Artela. E tamén queríamos que, como novedade, contarvos que dende Avantar organizamos a entrega dun premio dun galardón que lle chamamos Ernesto Atanasio o Corcheiro. Este galardón vai ir dirixido a entidades, persoas que fomentan e traballan a prol da nosa cultura. Pensamos que é moi importante que haxa persoas que sigan traballando, fomentando todo aquilo que temos como ser cultural que somos de país e, sobre todo, tamén no tema da lingua. Entón, entregaremos na gala o primeiro premio, que chamamos Ernesto Atanasio o Corcheiro. E tamén queremos decir, que estamos moi contentos, moi satisfeitos da acollida entre o resto das asociacións. Están nos mandando moitos vídeos onde nos dan os parabéns a esta traxectoria de 50 anos. Remataríamos con Isidro Vidal interpretando himno galego, e eso sería un pouquiño o resumo da gala. E nos deportes, en marcha xa o novo Arenteiro. Así, a directiva presentaba onte pola tarde o seu novo adestrador, Raúl Jardiel, e tamén o seu equipo técnico. Raúl Jardiel, o novo adestrador do Club Deportivo Arenteiro, foi presentado onte pola directiva. Natural de Zaragoza, asina por unha temporada ata o 30 de xuño de 2025. Trátase dun adestrador xoven formado no Real Zaragoza, onde chegou a ser o segundo de César Laínez, en segunda división. Ben procedente do Teruel, acompañado de Pablo Roldán, o seu segundo. Se encuentra cómodo con balón, tiene futbolistas que... Raúl estuvo 9 años en la estructura del Real Zaragoza, pasando por diferentes equipos. Llegó incluso a formar parte del cuerpo técnico de César Laínez en segunda división como segundo entrenador. También ha pasado por el Conquense, ha estado en el Brea y en el Ebro como primer entrenador, y su última etapa ha sido en Teruel este año, que es la etapa que a mí más me ha marcado y en la que más he puesto empeño en tratar de conocer e indagar más de él, que creo que al final los datos están ahí y creo que consiguió darle un giro a ese equipo y creo que un papel muy digno. Y nada. Sigamos muy bien. Jardiel puxo en valor o percorrido do Arenteiro nos últimos anos con todos os logros conseguidos. O seu reto, seguir o camiño que se iniciou aquí fai varios anos, sen pausa. Raúl e Álex Vázquez traballan xa para conformar un equipo a medida, sabendo que haberá máis baixas nos próximos días. A ver, Arenteiro es un club que al final desde fuera ya vas viendo que, ostras, ahí se está generando algo bonito, algo especial, ¿no? Vas viendo un poco esa trayectoria de esos ascensos, lo que he dicho antes, ese idilio con la Copa este año, más allá también de los objetivos clasificatorios, también un poco la manera en la que lo ha hecho. Creo que el Arenteiro ha sido un equipo valiente, descarado, con personalidad en todos los campos a los que ha ido a jugar, y eso, llama la atención desde fuera. Y ya cuando vine, lo dije, se tienen que estar haciendo las cosas muy bien en ese club para que tantos futbolistas estén haciendo las cosas tan bien, estén rindiendo a un nivel tan alto. Muchos venían de segunda ref, entonces ya esa sensación la tienes desde fuera. Tuvimos una reunión con Alex de más de 2 horas, y ahí ya también empecé a entender muchas cosas, ¿no? Creo que me gustó mucho todo lo que él me trasladó, y ya sé que en el fútbol no hay casualidades, pero empecé a entender el porqué del éxito de este club. Conectamos mucho en esa forma que él tiene de ver el fútbol, y ya digo, desde esa ilusión, desde sentir que este es un buen sitio para trabajar, vamos a tratar de continuar. Veremos hasta dónde
Veremos dónde nos pone el trabajo a final de temporada, pero el reto es continuar transmitiendo lo que este club está transmitiendo, con otros futbolistas, en este caso con otro cuerpo técnico, pero la identidad que tiene este club hay que mantenerla y a base de trabajo hacer las cosas bien y seguir ese camino. Es un poco, continuamente voy a estar repitiendo esto porque va a ser la clave. Trouxo boas recomendacións no deportivo, pero tamén no persoal, e xa está preparado para esta nova aventura. As portas de Espiñedo e do Carballiño xa están abertas para este novo Arenteiro. Concretamente me dijo, cuando juega el Arenteiro, el pueblo se para. Todos mis amigos, toda la gente de mi cuadrilla son socias, todo el mundo va de verde y todo el mundo se siente identificado con el club. Un sitio que vas a estar tranquilo, que vas a poder conciliar bien a todos los niveles y todavía me dio más tranquilidad, porque es algo que evidentemente el año pasado estuve aquí de vacaciones por esta zona, pero no conoces. Entonces, en ese sentido también las referencias, junto con alguna más que he podido recopilar, pues son muy buenas, así que ya digo, todas las piezas del puzzle para poder trabajar bien encajaban y me costó muy poco llegar a un acuerdo con el club porque tenía muy claro que este era el sitio en el que queríamos estar para trabajar. E hoxe en día 2 de xullo é o Día Mundial dos OVNIs. Promovido por miles de ferventes crecentes, seguidores e investigadores privados deste fenómeno e a súa firme crenza de que non estamos sós no universo e de que existen seres máis avanzados no espazo exterior. Os obxectos voadores non identificados constitúen un tema controvertido, xa que non hai evidencia científica nin formal sobre este fenómeno sobrenatural, só hipóteses e conxeturas. O termo OVNI foi creado en 1953, inspirado na Forza Aérea dos Estados Unidos, e provén da traducción do termo inglés UFO. Defínese como un obxecto voador real ou imaginario non identificado polo observador e de orixe descoñecida. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá mércores teremos estabilidade, temperaturas altas no Carballiño, 10 graus de mínima e 29 de máxima. No Ribeiro, mesma situación de estabilidade, 13 graus de mínima e 32 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para esta noite será de José Carlos Díez, na rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo mañá mércores con máis información. Pasen moi boa noite. A conselleira de Vivenda fixo entrega de 2 vivendas de promoción pública na Avenida de Compostela. O alumnado do IES Chamoso Lamas elabora unha exposición que profundiza na vida e obra do escritor que dá nome ao seu centro. A Asociación Cultural Avantar celebrará unha gala este vindeiro sábado para conmemorar os 50 anos do seu nacemento. A directiva presenta o novo adestrador do Club Deportivo Arenteiro, Raúl Jardiel, e ao seu equipo técnico.